Estas torres son inconfundibles, tanto para os cervantegos como para todos aqueles que entran en Galicia. Leva vixiante desde o século XIV e este domingo, por fin, abría as súas portas. É o Castelo de Doiras. Dúcias de persoas acudiron a este evento cheo de simbolismo. A fortaleza, declarada ben de interese cultural no ano 94, foi adquirida o pasado ano polo Concello de Cervantes grazas á achega de 900.000 euros da Deputación Provincial. Pero a apertura ao público do castelo é algo máis que a posta en valor dun monumento senlleiro, que tamén é un acto de xustiza ca nosa historia, como comentaban antes, ca nosa identidade e, sobre todo, co noso futuro, porque estas cousas, se non se cuidan, terminan desaparecendo. Por tanto, temos que preservar esa historia, ese patrimonio. Un monumento que, iso sí, vai cambiar a súa misión defensiva pola de embaixador da inmensa riqueza paisaxística dos Ancares. Un reclamo turístico máis, penso que xunto co Piornedo por su Pallofas e su enclave geográfico e Quindous por seu Pafo Castillo e súa plaza e Castro de Santa María e o paraje paisaxístico que a diversificación de paisaxe que temos, que isto vai ser algo que vai atraer aos visitantes. Con estes xa son 8 as fortalezas visitables na provincia de Lugo xunto a Pambre, Alfoz, San Damián de Ribadeos, San Paio de Narla, o Pazo de Tobar en Lourenzá, a Torre dos Andrade en Vilalba e a Torre da Homenaxe en Monforte. Non só rescatamos unha xoia arquitectónica do século XV, senón que reforzamos a identidade cultural da comarca e xeramos novas oportunidades para o desenvolvemento sostible da zona. A nosa provincia é un inmenso museo ao aire libre. No acto participaron e actuaron o monologuista cervantego Osvaldo Digón e o músico sarriao Abraham Cupeiro. O castelo estará aberto polo momento os fines de semana, horario que ampliarán nos meses de verano.